se escribe en Cos fíos da vida, como tiño dito outras veces, este que vou publicar dentro de uns meses, O rastro que deixamos, este sí que está escrito realmente cos libros da vida, sen tinguilos de cores de afición, porque é un libro con unha carga autobiográfica moi grande. Nel recollo algúns textos que xa escribira e mesmo publicara en sitios moi dispersos, e tamén algúns outros que son inéditos, e que abordan dous aspectos. Un deles, cuestións relacionadas coa miña biografía, dei o título de O rastro que deixamos, e outro deles, que tamén están ligados á miña biografía, son reflexións sobre o traballo de escritor. Entón, creo que a memoria da infancia, a memoria da descoberta da literatura, da descoberta do cine, da descoberta dos cómics, o mundo que era a Vilalba dos anos 50 e dos anos 60, todo ese mundo aparece refletido nas páxinas deste libro. E, ainda que son moitos deles textos publicados en lugares diversos, resulta que conseguimos, digo conseguimos, porque a edición corre a cargo de Isabel Soto, fixemos un traballo, eu creo que moi bo de unión, o libro funciona como se realmente fose escrito para ser lido todo seguido. Están ordenados os textos, de alguma maneira, agrupados, do xeito que se lé, eu creo que pois, prácticamente como se fose unha novela. A frase do título, O rastro que deixamos, é unha frase moi linda tirada dunha novela de Siri Hampstead, a muller de Paul Auster. Ten unha novela moi bonita que se chama Todo canto amei, e de aí saquei ese título, que ela xa o di, e que é unha idea que coincide con unha que xa tiña eu, que é que os artigos, os textos que imos escribindo, pois son como as pedriñas de seixo que Hansel iba deixando polo medio do bosque a medida que avanzaba. Esa é a idea do libro. Non hai volta atrás, collámonos da man e atoparás o instinto básico máis profundo, mulleres e homens libres nun novo mundo. Non teñas medo, non hai volta atrás.